Ao principio dos tempos non había nada. Non había ninguén. Non había materia. Non había movimento. Non había vida. Por non haber, non había nin silencio. Esa lámpara de aí non existía. Esa butaca de aí tampouco existía. E esa cosa de aí, eso que o levo vendo toda a semana, como carallo se chama eso? Pois non sei, pero dá igual. Porque iso tampouco existía. Porque ao principio dos tempos non había nada, no tiniente nada. Así era todo antes. Nada. E despois confeitadas, pastéis recheos, lentes de contacto, rebaixas, campas extractoras, chalecos reflectantes, esa lámpara de aí, esa butaca, esa cousa de aí que non sei como se chama, todo. Todo comezou co Big Bang, unha gran explosión que causou unha chea de ruido, aínda que non había ninguén ali para escoitala, así que igual foi en silencio. Ao principio dos tempos non había fronteiras, nin países partidos pola guerra civil, nin montes divididos por marcos. Ao principio dos tempos, todos os continentes estaban xuntos nun só, chamado Panxea. E aínda non había galegos, E o mundo estaba poboado por dinosauros. Aínda non había persoas, nin siquiera galegos, só dinosauros. Os dinosauros eran unha especie moi poderosa pero cun cerebro minúsculo e por iso estaban sempre tan enfadados que nacían xa con engurras. E por iso extinguíronse. Bueno, por iso e porque no Cretácico, tras unha grande explosión causada por a caída dun meteorito na península de Yucatán, ¡pum!, extinguíronse os dinosaurios. ¡Chao! E apareceron novas formas de vida no planeta. Tras miles de anos de evolución, as peixes transformáronse en lagartas, as lagartas en monas, e as monas en monísimas. Non, hombre, non, pero non aparecemos así, vestidas ca roupa do Zara, non. Aparecemos en canicas, completamente espidas, cos nus. E así permanecemos durante a maior parte da chamada Idade de Pedra. A Idade de Pedra comenzou fai 2500 millóns de anos e rematou fai uns 12.000 anos. É a parte máis longa de toda a historia da humanidade. Aquí está a pizza. Toda a historia da humanidade é esta pizza. E se reduxiramos toda a historia da humanidade a un só ano, a Idade de Roca duraría ata o 31 de decembro. Total, que ata o último segundo estivemos ca cola ao aire. Xa sei que é difícil de imaginar hoxe en día cun Bershka en cada esquina, pero que ata entonte as mulleres, todas as mulleres, estábamos en bolas. Claro, esa é a teoría máis popular, que na prehistoria non levábamos roupa. Outra posibilidade que fora toda tan horrorosa, tipo pantalones de pitillo e zapatos de chipamela punta, pois que os nosos antepasados lle prenderan lume a todo por pura vergoña e para non deixar rastro. Pero por máis que as antigas civilizacións escarbaran buracos para
esconder as súas miserias, os arqueólogos, que son esas persoas que escarban buracos con cepillos pecarrechiños para tardar máis e así estar menos tempo no paro, encontraron un montón de vestixios desas épocas nas que as mulleres pasábamos moito frío, sí, vale, pero polo menos non discutíamos pola talla do pantalón. Vestixios como as primeiras ferramentas, puntas de flecha, monumentos religiosos e as primeiras formas de arte. Un exemplo destas últimas son as pintadas feitas por os ocupas e vándalos da época que se entraban en covas para facer pintadas de ceas típicas como estas. Esta pintada, considerada por os expertos como unha forma de arte rupestre, vemos a unha chea de mulleres espidas paseando ao campo no parque e xogando a tirarlle un pau. En este outro exemplo, vemos como as mulleres, por non tiñamos nin papel higiénico e por iso nos limpábamos as maus ás paredes tal e como mostran estas fotografías. As mulleres evolucionamos co tempo, sí, pero algúns homes aínda seguen mostrando a súa arte polas paraxes urbás. A ver, eu cando vos digo que a historia vaxenial comeza nun pasado afastado, non me estou referindo a un pasado no que Enrique Iglesias era número 1 na radio, non. Refírome a un pasado aínda máis afastado aínda. Refírome ao Paleolítico. Porque é aí na prehistoria onde verdadeiramente comeza a nosa historia. Que graciosa, pero como vai comenzar a historia na prehistoria? Pois sí, comenta aí que non houbese ninguén ali tomando nota de todo o que pasaba, non significaba que non pasaran cousas históricas, cousas como a música, a arte, a religión. E todas esas cousas saían das humanas. E todas esas humanas saían da cona das súas nais. E por iso todas estas conas que vos fan tanta gracia eran absolutamente veneradas por as antiguas civilizacións tal e como mostran a cantidade de vestixios arqueolóxicos que conservamos. Non sei, vestixios como a Venus de Willendorf. Mirade pa aquí, non é bonita? A mí pareceme preciosa, non sei. E ten 25.000 anos. É pequerrichiña, Todo o mundo mira para esta foto e di: «Mi má, que tetas tan grandes, debe ser enorme!» Pois non, é pequerrichiña. É máis pequena que unha boneca de trapo. A Venus de Willendorf. Pero, de onde ven o de Willendorf? Por que a de Willendorf? Pois polo mesmo motivo que decimos Paco de Noia ou Felisa de Coristanco, porque esta estatuiña apareceu no pobo de Willendorf e por eso lle chaman a de Willendorf. Xa, Raquel, pero de onde ven o da Venus? Por que a Venus? Bueno, pois porque o nome puxo yo un home, un tal Joseph Stombazi, un tipo cun nome moi difícil de pronunciar. Este tipo, e para todos os tipos da súa época, parecíanlle que estas esculturas, si tiñan as tetas grandes e a crica ao aire, estas paisanas, estes pibonazos, tiñan que ser como mínimo unha Venus, unha deusa do amor, unha deusa do reproductivo. E é así como a maior parte dos historiadores e arqueólogos siguen describindo e interpretando estas figuriñas, non só estas, senón moitas outras que se lle parecen a día de hoxe. E moitos académicos a día de hoxe siguen pensando que estas estatuiñas de tetas grandes e conos grandes tiñan que valer de talismán para que as mulleres quedaran preñadas. Claro que sí. Pero a ver, hai algo científico detrás desta maneira de interpretar estas esculturas?
Ou é só unha idea saída dos collóns vellos duns cantos historiadores que se repetiu 1000 veces ata impoñerse como verdade? Pois de acordo con Leroy McDermott, estamos ante un claro caso de polos meus collóns. Claro que sí. Porque segundo Leroy McDermott e segundo o seu estudo, estas figuriñas non eran feitas por maromos do Paleolítico fantaseando sobre a imaxe de Venus de Willendorf, non. Eran feitas por mulleres, representándose a sí mesmas. E por que tiñan os pés pequeniños e as tetas grandes? Pois porque se te miras a ti mesma e non tes un espello, como era o caso, creo, fai 25.000 anos, é así como te ves, non? Cos pés pequeniños aí abaixo e cas tetas grandes aquí arriba. E se che din, oye, fai unha escultura de ti misma, pois así a vas facer, cas tetas grandes e cos pés pequeniños. Porque te vías así. Porque as proporcións veñen determinadas polo teu punto de vista, que está aquí arriba, e non polo non sei que simbolismo saído dos collóns vellos dun señor con bigote. Xa sei que o estudo de Leroy McDermott non é determinante, vale, é só unha teoría, bueno, pero polo menos é un estudo apoiado nunha teoría lóxica, non nas especulacións duns cantos señores opinando sobre o corpo das mulleres. E iso que máis dá, non? Que máis dá? Pois non dá igual. É moi importante cuestionar de cual é a simboloxía destas esculturas tan antigas. É moi importante porque son esculturas de mulleres, porque son esculturas das nosas antepasadas, porque son esculturas que nos dicen de onde vimos. É moi importante porque a medida que a religión e a humanidade foron evolucionando ao longo do Paleolítico superior e do Neolítico, estas esculturas tamén foron evolucionando e deixaron de representar a mulleres anónimas de tetas grandes e vulva abultada e empezaron a representar, pero clarísimamente, a unha deusa. É moi importante porque por máis que estas estatuillas mostraran a súa cona, esta non era unha deusa da reproducción. Por máis que estas esculturas mostrasen as súas tetas, esta non era unha deusa do sensual, non era unha deusa do cookie e do amable, non era unha deusa das florecillas e das bolboretas. Non, malditos hipócritas letrados, non, malditos excrementos da academia. Esta era a deusa de todo o que se menea. Unha mesma deusa con moitos nomes. Esta era a gran deusa. Ishtar, Inin, Inanna, Nana, Nut, Anat, Anaita, Isis, Astarte, Auset, Ishana, Asera, Astart, Atoret, Atat, Hathor. En Mesopotamia, en Libia, en Egipto, en Creta, dende a India ata o Mediterráneo, o reinado da gran deusa foi absoluto. Durante o Paleolítico superior, o Neolítico, o Mesolítico e Ansiolítico, o reinado da gran deusa foi absoluto. Durante 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 25.000 anos. A deusa reinou durante 25.000 anos. Se aceptamos como Iker Jiménez que a historia comeza ca invención da escritura alá polo cuarto milenio antes de Cristo, pois podemos decir sen lugar a dúbidas que durante a maior parte da historia a humanidade adorou a unha deusa. Sí, a unha deusa. Non a un deus pai, a unha deusa nai, nai. E que por aquel entón o concepto de paternidade non se comprendía. O acto sexual
non se asociaba á concepción, o coito non se asociaba ao parto. Pasaban 9 meses entre unha cousa e outra, A xente non o asociaba. Normal. A ver, ti, por exemplo, hola, ti lembraste do que estabas facendo un martes calquera hai 9 meses? Riste, non sei se te lembras e non mo queres decir. No, non te lembras, claro que non te lembras. Normal, e ti? A ver, ti lembras de do que se haxe hai 3 días? Non me contestes porque xa sei que non. Normal. Pero que pasa? Que os teus antepasados de Xordania son parvos por non lembrarse do que estaban facendo 9 meses antes de que aparecese ese bebé. Para eles, os bebés simplemente saían das mulleres. A muller era a única proxenitora da familia, a única responsable, a produtora exclusiva da próxima xeración. Exactamente igual que agora, vaya, ¿no? O que pasa é que antes esa responsabilidade atribuíasenos por puro descoñecemento. Non como agora, que nos la atribuímos nós con pleno coñecemento do que hai. Claro que sí. Vou repasar o texto porque me perdín. Iba moi ben hasta aquí, non pasa nada. Vamos a ver. Que toca agora? Claro, a conclusión. Por todo isto que vos conté, a humanidade adoraba a unha deusa. E as mulleres tiñamos un estatus moi elevado. Ou as mulleres tiñamos un estatus moi elevado e por ese motivo a humanidade adoraba a unha deusa. Cada unha que o entenda como queira entenderlo. Pois este tipo saía mogollón nos 80 e nos 90 na televisión, porque o Ayatollah Khomeini lanzoulle unha fatua. Unha fatua era unha orde de morte para el e todos os involucrados na publicación do seu libro Os versos satánicos. Aí está. E cal foi o motivo da disputa? Pois as mulleres, claro, que iba a ser? As mulleres. Bueno, no, perdón. Mellor dito, as 3 deusas. Porque moito antes do Islam, en Arabia e Irán, adoraban a 3 deusas. Aquí están. A Luza, Alá e Manat. Espero que adoraran tamén a este cadeliño tan mono que había aquí abaixo. Ao principio, Mahoma recoñeceu a súa existencia nos versos do Corán, porque os poderosos da Meca crían nela. Pero máis tarde, cando Mahoma consolidou o seu poder, recuou e dixo que non, que eses versos non viñan de Alá, que viñan de Satán. E cando Mahoma volveu a Meca, destruiu templos, esculturas e todos os rastros das 3 deusas. Séculos máis tarde, Rushdie suxeriu no seu libro que igual Mahoma non cambiara de pensar por revelación divina, senón por conveniencia, para garantir o poder dos homes sobre as mulleres.
cal foi o resultado? Pois que perseguiron a Rushdie durante toda a súa vida. O Ayatollah Khomeini proclamou que debía ser asesinado. Tanto daba se arrepentía como se non. No ano 2022 casi o matan, Sobreviviu, pero quedou chosco dun ollo. Mira de pai, pobriño, co guapo que era. Bueno, non pasa nada. A pesar de Mahoma e os seus seguidores, aínda conservamos moitísimos vestixios das tres deusas. O meteorito negro da Caba, tocado e bicado por miles de peregrinos cada vez que van a Meca, non é máis que a cona de Al-Aqsa. Non, e non o digo eu nin o chosco de Rushdie, Dío Ao-Kindi, filósofo árabe do século IX, máis famoso que as Kardashians. E sen sabelo, a día de hoxe, miles de fieis siguen pedindo saúde, diñeiro e amor á cona dunha deusa. É que mirade, é moi difícil borrar todos os rastros históricos, claro. E a maioría das informacións que temos suxiren que as antigas civilizacións eran matrilineais. Isto significa que o poder, a autoridade e a linaxe pasábase a través da liña materna, das mamitas. Claro que sí. Tamén temos outros exemplos de sociedades poliándricas, nos que unha mesma muller podía chegar a ter varios maridos ao mesmo tempo. A min costame o meu traballo entender cales son as vantaxes dunha cousa semellante, Pero, bueno, no, chitón, porque está claro que algunhas das nosas antepasadas sabían perfectamente o que facían, non? Bueno, se nos fixamos nos escritos do famoso historiador Diodoro de Sicilia no ano 49 a.C., a min, perdóade, pero o nome de Jesús Cristo parece un pouco excesivo. Pásame en xeral con todos os nomes compostos, non sei, que me soan a telenovela. Carlos Alfredo, Marcos José, no, apártate de la puerta. Non me gusta. E ademais a Jesús Cristo de mi vida, e eres niño como yo, xa o coñecemos desde fai tempo, non? Xa podemos falarlle un pouco máis de cariño, con outra cousa, muller, non? Non che digo eu chamarlle Sito ou Susito, non? Pero... Suso, que vos parece? Suso é máis cariñoso, non lle perde o respeto, non? Suso. Bueno, a mí gustame Suso lle queda. Se nos fixamos nos escritos do famoso historiador Diodoro de Sicilia 49 anos antes de Suso, moitísimo mellor onde vai parar. El xa escribía sobre as sociedades matrilineais nos seus viaxes ao norte de África e Oriente. Na súa entrega persoal de Sicilianos polo mundo, Diodoro contaba que as mulleres portábamos armas e que practicábamos o matrimonio colectivo e que criábamos aos fillos en comunidade. Toda a autoridade recaía sobre as mulleres e eran os homes os que cuidaban as cousas da casa, sí. Os homes non podían nin gobernar, nin ir á guerra, nin ocupar cargos de poder. Ademais, cando dábamos a luz, pum, dábamos o bebé aos homes e eles xa se buscaban a vida para crialos. E que hai que asumilo, rapazas. Durante moitos anos fomos as xefas do cotarro.
espacial. E baixo o noso liderazgo iluminado, este verxel que tiñamos entre as pernas íase convertir nunha utopía de luz e de cor. Viaxaríamos a través do universo desengranando as misterios da vida baseada en carbono 14 e compartiríamos os nosos coñecementos con outras civilizacións interestelares, cruzando buracos máis negros que a cona de estar, viaxando eternamente a velocidade da luz que saía de entre as nosas pernas. Ata que chegaron os vikingos. No, perdón, antes dos vikingos, quita eso, que me confundín. Antes dos vikingos xa estaban os xudeos dándonos o coñazo a todas, Si, o exemplo máis claro da festa do potorro que vivíamos por aquel entón eran os vikingos. Eran completamente patriarcais e tiñan unhas leis que parecían sacadas dun soño húmido de Torrente. Nos povos xudeos antigos, as mulleres non tiñamos marido, tiñamos amo. E os homes podían vender as súas fillas por un par de cabras, sí, ou por unhas cantas prutas. Prutas, sí, dixen prutas, que isto, as antigas monedas xudeas, as prutas. Ademais, se perdíamos a virxinidade antes de casarnos, as mulleres éramos lapidadas, a non ser que fósemos víctimas de unha violación. Entón non, entón estábamos obrigadas a casarnos con noso violador, a non ser que xa estivéramos casadas ou comprometidas. Entón sí, entón as mulleres tamén éramos lapidadas. Así, en xeral, se as mulleres tusíamos en poñer a mandiantes, se non dábamos os bons días ou se cruzábamos un semáforo en ámbar, éramos lapidadas. Pero dentro da festa do potorro, que era a horta da humanidade, os xudeos eran só unha excepción. Ata que chegaron os vikingos, agora sí, cos seus barcos, cos seus cornos, cos seus carros de guerra tirados por cabalos, as súas armas de ferro, os seus mobles empaquetados que tiñas que montar ti mesmo aí, lendo unhas instruccións. Sí, é que os vikingos inventaron Ikea, Entraron aí ao lado por Catoira e puxeronvos o felpudo ese de "Bienvenidos a la República Independiente de mi casa". Entraron pola cociña, o baño e ata o salón. Foi un goteo constante ao longo dos séculos ata que ao final, ¡pum!, arramplaron con todo. Mesmo cos relatos dos povos que invadían. E como facían eso? Pois moi sencillo, poñendo a un tipo en todos aqueles mitos nos que a heroína era unha muller. Claro. E moi a miúdo matando a ela primeiro. Claro. O tipo normalmente era o máis. Un rapaz guapérrimo, rollo dios de la tormenta, coa maxia da súa melena, subido encima dunha montaña, con lóstregos rebotándolle nos collóns. Todo forza, todo brío e todo don de xentes. Por el poder de Grayskull. Igualinos. E as mulleres éramos literalmente unha víbora, ou ás veces un dragón. Esa serpe oscura, mala como veneno e louca de atar, tiña atemorizados a todos e a todas do pobo ata que chegaba o melenudo cachondo a poñer orde
exemplos repítese ata a saciedade por todas partes, pero os exemplos máis famosos son os de Grecia. Con Zeus e a serpe Tifón, con Apolo e a serpe Pitón, e con Hércules e a serpe Ladón. Os xudeus tampouco se quedaron atrás, e puxeron a Jehová dándolle caña a Leviatán. Nin os ingleses tampouco, que puxeron a San Jorge derrotando a un dragón. Nin os irlandeses, que puxeron a San Patricio botando as serpes de Irlanda para logo emborracharse bebendo cerveza e levar un gorro de espuma verde. O de que en Irlanda non houbera serpes, parece ser que era o de menos. O caso é que as invasións vikingas marcaron o principio do fin dun mundo feminista. A utopía dunha humanidade xusta, constructiva e equitativa consigo mesma e cos demais seres vivos foi o carallo. Ou polo menos tería que esperar un pouco máis. Quen di un pouco máis, pois di, non sei, 2000 anos, polo menos. Preparadas? Non! Listas? Non, dixen que non, dixen que non. Xa! Non! Comeza o patriarcado. O mundo dase a volta, ponse de cu e comeza inexorablemente a irse a merda. Tras as invasións bárbaras, as deidades masculinas substitúen as deidades femininas e pasamos de vivir nun mundo matrilineal a vivir nun mundo patriarcal. Patriarcado, patriarcado, el que tengo aquí colgado. Patriarcado, patriarcado, y me como un helado. Non me miredes así, Non me miredes así, machirulos, que xa sei por onde ides, non. Que non, hostia. Que este cambio non foi equiparable, non. O noso reinado foi un reinado constructivo, equitativo, comprensivo. Nós non éramos xefas de látego en man, nós rotábamos o poder, nós facíamos asambleas, nós escoitábamos as voces dos máis anciáns, nós buscábamos a beleza, a paz, a equidade. Baixo o reinado dos homes, as mulleres fomos empurradas á cociña e arrebatáronse os nosos dereitos. Baixo o seu reinado, as mulleres fomos roubadas, maltratadas, machucadas, encerradas, secuestradas, violadas, asasinadas durante centos e centos e centos e centos de anos. En moitas partes do mundo isto segue a ser así. E a que me moleste que o digamos, pois por algo será, non? É momento de falar de homes, esas formidables criaturas que se empeñan en demostrarnos constantemente que os límites da imbecilidade non existen e que se somos verdadeiramente culpables de algo e de telos traído a este mundo. Claro que sí. A lista de imbéciles que saíron do noso chocho para logo esquipirnos na puta boca é casi tan grande como o seu complexo de superioridade. Pero dentro desta lista, que esta lista é larguísima, hai uns cantos monos paroleiros que conseguiron, non sei, facerse notar ao longo da historia. A súa especial capacidade para darnos ganas de tapiarnos a cona con cemento armado e que ningún só máis deses mamóns con ínfulas volva a poñer un pé na face da terra, pois fainos dignos de ser mencionadas neste espazo. Ai,
Igual algúns destes nomes vos sorprenden. Normal, claro. Os seus asesores de imaxe e publicistas levanlle lavando os trapos sucios desde o principio dos tempos. E igual podemos caer neso de ai, jolín, pero que eran outros tempos. Xa, sí, eran outros tempos. Pero dáse a casualidade de que tanto neses tempos como nestes tempos as que nos foden todo o rato son a nós. Así que, benvidas á primeira edición de Panteón de Machirulas Ilustres. O macho é superior e a hembra é inferior. Un domina e o outro é dominado. Este principio de superioridade esténdese a toda a humanidade. Isto dicía o Máquina de Aristóteles alá por o 300 e pico antes de Cristo, probablemente rodeado polos seus colegas da Academia de Atenas, un escarbadentes nunha man e os seus collóns na outra. Un pouquiño antes de escribilo no seu libro Política. Pero a ver, é que Aristóteles non foi o único que anduvo falando das mulleres, E se falamos de gregos con caras nos collóns, non pode faltar o capo, Platón. Para Platón, todas as enfermidades das mulleres viñan dun mesmo sitio, do noso útero. E para Platón, o noso útero non era un órgano estático, non. Era un animal que vivía dentro de nós e que tiña o desexo de facer fillos. E cando este animal estaba moito tempo estéril, pois volvíase todo e poñíase a dar voltas por todo o noso corpo. Bloqueando os conductos respiratorios, impedíndonos a respiración e poñéndonos imposibles. E como en grego a útero díselle hístera, pois os gregos puxéronlle histeria. Ai, amigo, así que a próxima vez que te chamen histérica, pois xa te podes acordar da nai que pariu a Platón, que non ten culpa de nada, perdón. É que esta palabriña significa literalmente enfermidade provocada polo movimento do útero. E que é impresionante ver como ao longo da historia as cabezas dos homes máis iluminados se converten en palanganas cheas de mocos en canto se poñen a pensar sobre cousas de rapazas. Pero sabedes que teñen en común todos estes iluminados? Ai, pois a súa afección por a religión. Xa vos falei un pouquiño do xudaísmo e do islamismo, pero que me deixei o cacho bo do pastel para o final, Deixei o cristianismo! E se falamos do cristianismo, temos que falar da virxinidade. E se falamos da virxinidade, temos que falar de Steve Jobs. E del comprender agora. A ver, todos sabemos que o iPhone o inventou Steve Jobs, non? Pero todas sabemos que en realidade non o inventou el, só levou o mérito. Bueno, pois que a virxinidade pasa un poquito lo mismo. A idea venche de lonxe, O que pasa que a medalla colgouna o cristianismo. E digo que inventaron, porque en realidade a virxinidade non existe, nin agora nin nunca. Non me miredes así, non me miredes así, que xa vos vexo que estou falando en serio, A virxinidade é unha fantasía, que sei, como Bob Esponja. A virxinidade é unha construcción social para someter as nenas e as mulleres. Non é un termo nin científico, nin médico, nin siquiera demostrable. Porque é que hai máis tipos de ímens que sabores de chupachus.
E dáse a casualidade de que todos teñen máis buracos cun queixo de gruller. Pero volvendo, a idea dunha virxe cristiá cun hime a proba de balas foi unha idea que a Igrexa inventou bastante máis tarde, Porque no Novo Testamento non se fala do tema, E de feito, María non só non era virxe, sino que tivera máis fillos, ademais de Suso. Aí era nada. A idea da virxinidade de María apareceu no ano 451 despois de Suso, no Concilio de Calcedonia. Iván, Calcedonia non a tenda de calcetíns, jová, a cidade grega. Perdoade, que é a primeira vez. Aquí. Pero sabedes que pasa? Que para falarvos da virxinidade teñovos que falar doutra fantasía primeiro. Teñovos que falar da fantasía da mazá. Porque esta fantasía tampouco foi sempre igual, A película de Adán e Eva cambiou moitísimo ao longo dos séculos. Mírame, ao principio, Adán e Eva, por non tiñan nin órganos sexuais. Parece ser que Deus púxollos despois como castigo por ter cometido o pecado orixinal e creou con eles a diferencia de xéneros. Todas estas ideas saíron doutro máquina, de Gregorio de Nisa. E para Gregorio as cousas estaban moi claras. Deus non podía ter nin pito, nin flautas, nin conas, nin tetas, nin nada que se lle parecese, nada. E como Deus fixo o home ao seu xeito, pois todas estas porcalladas tivollas que ter instalado logo, non? Como castigo por ter comido a mazá, claro. E para Gregorio estaba todo clarísimo. Se queríamos, por favor, que Dios nos dejase entrar outra vez en el paraíso, por favor. Non podíamos utilizar as nosas partes nin para apoiar o café. Que pasa? Que despois veu outro señor que dixo, cuidado, que este conto de homes sen pito e mulleres sen cona como se foran bonecas de Berjusa non convence nin a Dios. E dixo, voulle dar un giro de guión á película, veña. Entón, para San Agustín, no paraíso sí que tiñamos xenitais. Ui, saíron antes de tempo. E parece ser que eran ben grandes. O que pasa é que estes xenitais pois non nos daban prazer. Entendestes? Adán e Eva podían, sí, pero sen gusto. Como a quen rasca un pé. Bueno, no, a mí rascar un pé ou cualquier cousa dame gusto. Aquí, estáme picando aquí, dame gusto. Non sei, como a quen prega os cacharros ou como a quen, non sei, como a quen come sen fame. Ai, a mí non sei que tipo de paraíso me parece máis triste e máis inverosímil, Se un no que foder non existe nin como concepto, ou outro no que se fode, pero sin ganas. Pois para San Agustín e os señores que viñeron logo, o tema estaba clarísimo. O segundo tipo de paraíso, o que se fode pero sen ganas, gañou por goleada. Pero vamos, por goleada. San Agustín, que debía ser unha rasa en todos os guateques da época, dixo que a cona de Eva non se contaxiara de erotismo, brilli e ganas de foder ata despois de comer a mazá. A regla de tres era clara, non sei se a pillastes, pero é que para él aloxarse da muller e da súa cona era afastarse do pecado. Volvemos parecer unha pijada isto que vos estou contando, pero é que é que isto ia a cambiar todo o conto. Porque claro, si foder era pecado, como carallo quedou preñada María? Ai, amigo, a María non lle podía gustar foder, No, porque iso era pecado. E aí, a San Agustín subironse os porros, o incienso e a mirra e todo o que estuvera fumando, que aí chegou á conclusión de que María quedara preñada de milagre.
Pero como de milagre. En plan, mexando no váter dun bar, encima dun charquito de esperma saltarín que lle subiu pola entreperna hasta que pum! Pois non, moitísimo mellor. Cunha pomba cantándolle un bolero á orella. Claro que sí, como non. Pero, a ver, espera un momento, porque si esto fuera así, ¿qué pasaba ca nai de María? A nai de María sí que quedara preñada fodendo. Non. Isto non podía ser. A boda de Jesus non podía ser un puto verbeneiro, non? Jesus tiña que estar libre de pecado, claro. Así que, a nai de María tamén. A nai de María tamén quedou preñada de fucking milagre. E así, amigas, quedaba pechada a trama da virxinidade na película do cristianismo. E así o dixo o Papa Pío en 1854, que a nai de María fora concebida sin sexualidade. En Santa Concordia, como cuando el agua refleja, digo no, en Santa Concordia, como cuando el sol se refleja en el agua y al hacerlo no la rompe. Acojonante o da cona de María, Permaneceu intacta antes, durante e despois do parto, porque era máis dura que o escudo de Capitán América. Pero se hai un tema especialmente sanguinoliento na Idade Media, ese era o tema da... O tema da menstruación. E non é só que a menstruación siga sendo tabú, é que a menstruación foi o primeiro tabú. A palabra tabú ven da palabra polinesia tabúa, que ten dous significados. Por un lado significa sacro e por outro menstruación. Así que a nosa menstruación era a vez sinónimo do sacro, do chachi, do guai, pero tamén do segredo e do tabú. Para as rapazas das culturas tribais, a menstruación era tan tabú que mentras a tivesen tiñan que illarse completamente do resto de veciños, como a no COVID. Metíanse en alpendres en cabañas para que a luz non tocara a súa pel e a súa pel non tocara nin auga nin alimentos. E sabedes que era a menstruación según os cristianos? Pois era o castigo que debíamos soportar as mulleres por ter cometido o pecado orixinal: comer fruta. É moi sorprendente que Deus se enfadase tantísimo con Eva por comer mazá de postre en lugar de tiramisú, Sí. Pero se había alguén que non nos podía ver nin en pintura cando tiñamos a menstruación, eses eran os curas. E o de non deixarnos entrar a misa era cho de menos, O que nos leva ao seguinte panteón de machirulos ilustres. San Cesario de Arles. San Cesario, este colega, César para os colegas, supoño. Decía que se unha muller ca menstruación cometía o pecado garrafal de foder co seu marido, o seu fillo iba a sair pelirroxo, leproso ou demoníaco. Estades impresionadas? Quitade que isto non é nada. Para o clero da época, a nosa sangue menstrual era tan tóxica que crían que valía para exterminar pragas. Se había demasiado bicherío pola finca,
poñíannos as mulleres menstruantes de paseo pola leira coas saias remangadas a facer flis, flis co noso chocho e así rematar co escarabello da pataca. E que durante toda a Idade Media a idea de que cando enfermábamos era por culpa do noso útero seguía máis de moda que María Carey no Nadal. Claro, non estábamos enfermas, estábamos histéricas, tiñamos o diaño metido dentro, Bueno, e como facíamos para solucionalo? Pois había varios xeitos. O primeiro e máis barato era deixarnos morrer. O segundo, un pouco máis caro pero rápido, queimarnos na fogueira. E o terceiro, un poquito máis liviano, era fumigarnos a cona. Efectivamente, cando non nos poñían a nos a fumigar a leira ca nosa cona, fumigábanos a cona a nós. A idea de fumigarnos a cona como se fose un queixo de San Simón era porque se cría que todos eses fumes iban sacar os diaños que tiñamos escondidos na nosa cola histérica. É moi difícil decidir quen nos deu máis patadas na pesperevecha durante a Idade Media, se os curas ou os médicos. Bueno, falando de médicos e da Idade Media, teño que falar de... Andreas Berzalius. Ai, aquí está Andreas, mirade que cara de pícaro, agarrándolle un brazo a unha chavala que está soa na barra dun bar e vai entrar no próximo instante, seguro, Andreas. Este colega de aquí, Andreas, era un anatomista italiano que insistiu moitísimo na idea de que a nosa cona era tachan, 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 un pene do revés. Claro que sí, home, claro que sí. Si home era o home era a medida de todas as cousas, pois claro, o seu pito tiña que ser a regla de medir. Claro que sí, Andreas, é que sí. Mirade, el explicouno moi ben neste dibuixo. Na cabeza deste fettuccini, esto de aquí arriba era o noso útero. E aquí, máis abaixo, esto que hai por aquí, que claramente a todas luces é o grande dun carallo, decía que era a nosa cona. A min gustaríame preguntarlle a Andrés cantas conas biches ti na túa vida, Eu seguro creo que a da túa nai ao nacer é así de raspallón, tampouco a biche moi ben. Como pode ter semellante cara de sobrado Andreas e ser anatomista e non diferenciar entre unha cona e un pito? Que alguén mo explique porque non o entendo. Que se acabou a Idade Media, xa non teño que falar máis de Andreas Berzalius nin de nada. Ai, que alivio, por favor, rematáronse os séculos oscuros. Ai, estamos no século XIX, entrou a Idade Moderna, por fin o imperio da razón, un pouquiño de cabeciña, hai que ter cabeciña, por fin o humanismo, por fin o home como medida de todas as cousas, digo, o ser humano. Porque nesto do humanismo estaríamos
As mulleres ali, a cociña, fora aquí, fora aquí, fora, ai, a cociña. Grazas. Con esto do humanismo, a medida de todas as cousas, xa non era só Deus. Tamén eran Pepe, Paco, Juan Luis, Miguel... Pero que Deus baixase un posto na escala social non significaba que as mulleres subíramos outro, non? Non, ao revés, cada vez baixábamos máis. Mirad, o home estaba aquí arriba. Un poquito máis abajo estaban os cans de caza e os cabalos. Un poquinho máis abaixo estaba a peste e a cólera. E abaixo de todo, as mulleres. Pero cando se vai acabar esta moda de humillar as mulleres? Vai durar tanto como a dos pantalóns pitillo. Eu mátome xa ou espero un rato? A esperar a que espera desespera. Ui, Raquel, xa te estás poñendo histérica outra vez. Como que histérica? Sí, histérica. Que teamos no século XIX non significa que a histeria estuvera completamente erradicada. Seguía máis en forma que nunca. Pero como imos erradicar algo que nunca existiu? Como imos encontrar armas de destrucción masiva en Irak si nunca estiveron ali? O qué? O qué de qué? Céntrate ti. Non disocies, estou falando conmigo mesma, Total, que daba igual que pasáramos da Idade Media á Idade Moderna. Para nós as cousas pouco mudarían. A nosa enfermidade estrella seguía sendo a histeria. Ai, Dios mío, que hora é? Ai, Dios mío, teño a boca seca xa. Creo que acabei o tempo e xa están chegando, Dios mío. Vou coller o libreto porque é que xa non temos tempo. Mirade, é que xa non temos tempo e non vos falei dun montón de cousas. Mirade, non vos falei de Freud, que, a menudo temazo, nin de Kellogg, que non era só dos cereais, tamén nos facía un montón de merdas na cona, nin de Darwin, nin de nada, non vos falei da violencia obstétrica, me cago na vida. E non dixen nada da menopausia, verdad? Dixen algo? Non dixen nada. Dios mío, non dixen nada, nin siquiera dixen nada dos cánones de belleza, nin desas operacións que nos fan para deixarnos a cona así pulida como unha raya. Non dixen nada. Ai, Raquel, mala actriz, mala, fixéchelo moi mal. Mira, Raquel, aquí está Penélope Cruz, aquí Lola Herrera, aquí Tete Delgado, aquí outra vez Penélope Cruz, cando foi mal, e tú, aí abaixo de todo estás tú. Mala actriz, mala feminista tamén. Ai, Dios mío, xa me estou responsabilizando do que non me toca. Normal, tantos anos de dominio machirulo son difíciles de esquecer, e aínda nos queda tanto por construir, Ai, que xa veñen. Ai, Dios mío. Xa se escoitan, xa están aquí. Falei moito do que sufrimos, pero non falei das nosas resistencias. Non falei de Baubo, que salvou a humanidade da apocalipse amosando a cona a Deméter. Nin da Xela na Guix, unhas esculturas que mostraban a vulva aberta de par en par, como un portal a outra dimensión. Nin falei de Cleopatra, nin de Boudica, nin de Tomiris, nin de Flora Tristán, nin de Rosa de Luxemburgo, nin de Rosa Paz, nin de Rosalía de Castro, nin de Virginia Woolf, nin de María Cano, nin de Marie Curie, nin de Simone de Beauvoir, nin de Clara Campoamor, nin da Pasionaria, nin de todas as mulleres normais que loitaron polo ben doutras mulleres e das que non quedou nada máis do rastro nos nosos propios corpos. Ai, que xa veñen aí! Organizarse rápido, que non temos moito